Ningún profesorado que estea en activo no sistema educativo galego lle puideron sorprender os datos do Instituto Galego de Estatística. Quen estea nos patios das escolas xa se dá conta que o galego non está presente para nada en ningunha contorna urbana, nin de vilas grandes, se me apuras, creo que tampouco en vilas pequenas. E o peor de todo é que cando creamos a Coordinadora Galega de Equipos de Normalización e Dinamización Lingüística no ano 2009, xusto cando anunciaron que ian tirar abaixo o decreto do 2007 para aprobar un novo decreto, que é o mal chamado decreto do plurilingüismo, nós xa anunciamos isto, e xa o víamos vir, porque realmente o decreto de 2010 botaba por terra unhas poucas medidas que xa puxera en marcha o decreto do 2007 que buscaba frear ou parar a desgaleguización que supoñían os centros educativos para a rapazada, onde entraba alumnado falando galego e saía falando castelán. Este decreto de 2010 tamén fixo rexurdir prexuízos que xa existían e instalou outros novos, baseándose en que o galego, ou ca concesión de que o galego é unha lingua de segunda, cando o galego é a lingua propia de Galicia, segundo ademais di o Estatuto de Autonomía. Entón, difundindo a idea de que o galego non serve para explicar, por exemplo, materias científicas dentro do ámbito educativo. E o que é peor, conseguiu instalar no imaxinario social a idea de que calquera medida de apoio e promoción á lingua galega para avanzar cara á súa normalización era demais. É dicir, a lingua galega, que é a que está en desvantaxe, que é a que está minorizada, conseguiuse vender casi como que era a privilexiada e a impositora. Daquela, se non hai horas de galego na escola, nin promoción positiva, non hai, o alumnado non consegue competencia lingüística en galego. E, ollo, non podemos confundir a competencia en galego coas notas de lingua galega, mentres a materia de lingua galega non se avalíe por competencias. Polo tanto, partindo de que non hai competencia lingüística suficiente en galego, non hai liberdade de uso desta lingua. O alumnado non é libre para usar unha lingua se non ten competencia nela. Os centros educativos vólvense espazos hostís para os galegofalantes. Están exactamente, como dixo, nun espazo hostil que é un espazo de discriminación para eles, casi un apartheid lingüístico. Compre darlle unha volta a todo isto para que todas as persoas que influen nas comunidades educativas, desde as que teñen máis responsabilidades de decisión hasta as persoas que impartimos aulas, toda a sociedade en xeral, actuemos con responsabilidade e con honestidade para poder conseguir que o galego teña un futuro, que se consiga transmitir a idea de que é unha lingua moderna, útil, e eu creo que desde o sistema educativo temos un papel importante neste aspecto.